os peitos dan máis un pa blanquear. Benzón significa, eran o que decían, un hiperenxebrismo, no? De feito está no primeiro dicionario galego e significa, era o que decían os vellos cando realmente querían dar as grazas dunha maneira especial. Son duros romeos para non remare cando embarquemos. Benzón é un proxecto que xorde un pouco do que son eu ou da miña visión da música. Ten que ver coa música tradicional e coa música de autora. Entón son 5 músicas tradicionais que inspiraron 5 composicións e eu quería que polos meus ollos mirar a xente a que teño moita admiración, tanto arranxistas como músicos, como letristas, e fun facendo así como unha especie de collage con toda a xente que me apetecía que estuvera comigo e é o que xurdeu Benzón. Eu toco acordeón en un tema, concretamente nun tema alén, que é un arreglo de Fran Pérez, Narf. Esa é a miña participación no proxecto. A miña foi en Dama. Sí, é un tema que arranxou Pedro Pascual. A verdade é que fixe moitísimas grabacións de moitos violíns e violas tamén, no? Porque hai un par de frases que son acordes, realmente está facendo acordes, non? A parte, logo si tamén hai un pequeno solo no final e tal, non? Cantei unha muñeira con Guadi, unha peza casi prácticamente tradicional no disco, e a cantamos e foi moi gostoso pola miña parte, desde logo. Eu o que quería é que todo o que sonase en Benzón fora real e que non chirriara nada, é dicir, que todo encaixase ben e que os arranxistas se sentiran representados, os arranxistas e os letristas, os cantantes, que nin que se sentira fora de sitio, no? Nin que estuvera por estar. E este disco, que a característica que ten é que non se vai a tocar en directo, entonces eso permitíame poder chegar a sitios para poder, como non tiña que defendelo en directo, pois podía contar con xente que solo fose para o disco e que non me condicionara para facer os directos. Perdincho onte a folliña do alecrim, ela chira máis cando é piso. É un disco universal, por eso escollimos a idea dos feos que non teñen fronteiras, pero por outro lado un disco moi galego, porque todos os músicos, letristas, toda a xente que participa é galega. Hai 25 personas e todos son galegos ou galegas. Os dous nos puxemos a ver fotos e a escoitar os temas, e máis ou menos foi por consenso, de dicir, bueno, pues este me cadra mellor aquí e este me cadra mellor ali, pero vamos, que decidimos entre os dous, basicamente. Traballo basándome moitísimo na esencia, no que un tema de repente me di. Neste momento hai temas que me dicen, este me di pola letra, este dime pola música, pola escala, pola sensación, porque me pon os pelos de punta ou por moitas razóns. Esa foi a escolla dos temas tradicionais. E das composicións, a maioría delas están inspiradas en eses temas tradicionais, ou ben nas súas letras ou ben nas súas músicas, e así foron xurdindo. En Benzón eu entendo como un disco conceptual, eso significa que un concepto ten moitísimas maneiras de desarrollarse, no? Eu o que creo é que, aparte de presentación, hai unha web que fala de Benzón, faremos videocreación, e eu creo que o que eu pretendo é que esa universalidade de Benzón que sexa, que vaya a todo o mundo, que todo o mundo poda aportar algo a Benzón. Non ten estima, compañeriño, se coa fonte o respeto. Benzón é un disco para pensar, un disco para escoitar, un disco para sentir, e que non está feito como un disco de directo, é dicir, non está pensado como un disco de directo, está pensado como un disco eso, para escoitar e para que perdure no tempo e para moitas máis cousas, para que a xente lle dé que o masque e lle dé moitas voltas. La